benvidas, benvidos a entrega de premios do certame de narracións breves Manuel Murguía do Concello de Arteixo. Este proxecto medra sobre os alicerces do respeto á nosa lingua e á nosa identidade. As tres narracións que finalmente galardoamos son aquelas que para nós foron senlleiras, en aspectos e rexistros diferentes, pero confluindo en reflexións sobre a sociedade galega actual e dilemas ou xeitos de ver o mundo universalmente nosos. Mentres Arteixo teña o Manuel Murguía, Arteixo terá unha voz propia e respetada en toda Galicia. Moitísimas grazas ao Concello de Arteixo polo compromiso de seguir convocando este certame, grazas ao xurado por valorar este relato. De ter un premio desta significación que case os coloca como mínimo un día o ano como centro da cultura galega. Grazas, en definitiva, a toda a xente que contribúe a que sigamos contando e compartindo historias.